Galicia toma medidas para frear os contagios. Dende a medianoite do xoves o venres e ata o 18 de xaneiro, toda a hostelería e a restauración pechará ás 12 da noite. E o ocio nocturno terá que ter pechado ás 2 da mañá. Tamén se prohíbe o consumo na barra. Hola, boas tardes. Non é a única medida para frear a transmisión do virus. Sanidade pedirá autorización do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia para prohibir as reunións de non conviventes durante a madrugada. Mónica. Efectivamente, o conselleiro referiuse a esta medida como toque de non queda, e o que se trata é de evitar as aglomeracións na rúa entre o peche do ocio nocturno e as 6 da mañá. Así que, se o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia o autoriza, nese horario quedará prohibido circular pola rúa con persoas non conviventes. Ademais, esténdese o uso do certificado COVID a todos os horarios na hostalería, tómanse medidas para descongestionar a atención primaria, e no que se refire á noite de fin de ano para ocio nocturno, as medidas vanse concretar esta mesma tarde nunha reunión co sector. Somos conscientes do esforzo que estamos a pedir unha vez máis, somos conscientes tamén da fatiga, pero tamén decía que sabemos da fatiga e a coñecemos dos sanitarios, non? Por lo tanto, ante este incremento brutal que estamos a vivir de contagios que nunca víramos nesta pandemia, repito, non temos máis remedio que tomar medidas. E hoxe volveronse bater marcas con máis de 28.000 infectados, dos que case 3.500 detectáronse nas últimas horas. Nos laboratorios analizan estes días milleiros de mostras, un traballo que permitiu detectar que hai pacientes contagiados coas dúas variantes da COVID a vez, a Omicron e a Delta, ou con COVID e tamén coa gripe. Segundo os expertos, isto demostraría que o virus perde forza. E isto, de algún xeito, é boa nova, no sentido de que a interferencia que estaba a causar o coronavirus está diminuindo. Entón, isto o que quere decir é que o virus, de algún xeito, está tentando volver ou voltar a unha situación estacional. A demanda dos test de antígenos leva todo o Nadal disparada. O prezo pode duplicarse ou mesmo triplicarse dependendo de onde se compre. En moitas farmacias están a 7 euros, 8 ou incluso máis. Os test non teñen IVA reducido e son un luxo para moitas familias. Eu pensaba que non lo sabía e encima subieron moito de precio. Pero bueno, é o que hai. Disparado é que non os hai. Ese é o problema, as cosas. E a 3 días de que remate este 2021, o Goberno logra aprobar os presupostos. Queda aprobada a enmienda del Senado e quedan aprobados definitivamente os presupostos generales del Estado para o ano 2022. Este era o momento en que o Congreso daba luz verde ás contas. Os orzamentos do Executivo de Coalición contan co apoio dos independentistas de Esquerra e Bildu e dan aire ao Goberno para rematar a legislatura. E isto corría ás portas do Congreso mentres aprobaban dentro os presupostos. Os peteadores protestaban porque non se recollen neles a rebaixa do IVE. Pagan o 21% e demandaban que llelo reduciran o 10%. Advirten que seguirán coas mobilizacións. E o Goberno aprobou en Consello de Ministros a reforma laboral. As empresas terán 3 meses para adaptar os seus contratos a esta reforma. Hai partidos, socios do Executivo nos presupostos que xa adiantaron que non van a apoiar a nova normativa laboral cando entre no Congreso. Esquerra e Bildu confirmaron que a van rexeitar. Si queda como está, non contará con nuestro apoio. Han empezado a casa por el tejado, se ha dedicado muchas horas a interpelar, a negociar con la patronal y 0 horas a negociar con Esquerra Republicana. De momento pinta regular. En o tempo vai mellorando. O estado do mar xa se desactivou o aviso laranxa na costa. En terra, o ambiente tamén vai secando. Na metade leste xa non choverá durante a tarde, aínda que na franxa atlántica sí que pode seguir caendo algo de auga. As temperaturas máximas están subindo. Agardamos un respiro, pero leva chovendo forte e moito dende hai días e a ninguén lle vai estanar que no ranking das 4 cidades máis chuviosas de España haxa 2 galegas. Unha delas está tamén entre as 10 cidades nas que máis chove de toda Europa. Vayan pensando no nome que neste telexornal lles desvelaremos todos os datos nuns minutos.
Pois miren, mentres, como está a cousa no Mediterráneo a estas alturas do ano. Isto é Alacante. O termómetro marca temperaturas de 25 graus, pero o sol, a sensación, é aínda de máis calor. A xente prepárase para despedir o ano nas praias.